aprender mentres protexemos o planeta con actividades que nos axudan a conectar con o medio ambiente. Nós tenemos aquí na aula uns cartéis para poder reciclar. No plástico están o brick, as botellas de auga, os yogures e as bolsas de plástico. No papel e cartón están as caixas, as bolsas, os papéis tamén utilizados. Tamén aquí no orgánico está os restos de comida. E aquí, pois, cousas que non utilicemos, como por exemplo, xoguetes rotos. Desde o proxecto non só aprendemos matemáticas, senón que tamén valores como o respeto, o traballo en equipo, asegurando o equilibrio ambiental. Podemos usar a auga cun uso máis responsable, por exemplo, cerrar o grifo mentres nos estamos lavando os dentes. Eu creo que é mellor ducharse que bañarse para forrar máis auga. Estamos orgullosos de formar parte dun proxecto que conecta o noso colexio coa comunidade e co medio ambiente, facendo que todos e todas sexamos responsables e comprometidos co planeta.